A primeira edición do Colleiteiros Son Festival xurde pola necesidade que temos os pequenos produtores para comunicarnos co público, cos nosos clientes, cos amigos, en definitiva, con todos aqueles amantes do viño, non? A través dun espazo no que eses amantes do viño nos recoñezan a nós, recoñezan a cada un dos colleiteiros, recoñezan o espacio onde se fan eses viños, o espacio onde se cultivan esas uvas, e que fagan a través dun evento totalmente distendido, non? Entón, desde o principio, consideramos que era importante transmitir todo isto ao noso público, aos nosos clientes, aos amantes do viño, e era tamén darlle a oportunidade de que establezan ese diálogo persoal conosco, pero tamén a través dun evento no que se sentiran cómodos e no que puderan degustar os viños que producimos nas nosas adegas, acompañados por grandes músicos de Galicia, non? É un formato moi pequeno, é un formato, digamos, que pretende establecer un contacto directo co produtor. Para nós era esencial empezalo cada semana que cada un de nós expresara esa forma de entender o mundo do viño e de comunicalo a través deste tipo de eventos.